Xan de Arzúa. Bueno, eso tamén foi un detalle que lle pasou a unha velliña que estaba tamén co seu rapaz, bueno, co seu netiño cuidando ali no parque. Entón, Ernesto, que estando co neno, fijouse que alá no fondo había un señor lendo periódico sentado no parque como Dios lo trouxo ao mundo. Pelota picada. Ah, Jesús, este home como pode estar así desa maneira aquí donde hai tanto neno pequeno? Mira que mollía. Chamou a policía, veo a policía. Veña con nós, veña con nós. Botaron llamado ali, levárono ali a... Onde se levan os presos? O calabozo. No, o calabozo non, antes. Bueno, por ali. O caso foi que levaron para lá. Entón dixi, pero vamos a ver, home, usted ca súa edad, así, en pelota picada, no medio dun parque, como se entende eso? Xo é que eu son nudista. Pero un nudista non fai esas cosas aí, que usted ben ve que hai nenos pequenos. Agora vou ter que coller os datos. A ver, como se chama? Ceferino Rodríguez. Ceferino Rodríguez. Cantos anos ten? 75. 75. Estado civil, dixo, casado. Casado. 8 veces. Como? Casou 8 veces? 8 veces. Fillos? Que a primeira tuven os gemelos máis a Manolito. Que a segunda tuven 6. Co terceira tuven 4. Co quinto... Deixo estar, deixo estar. Usted non é nudista. Usted non ten tempo para vestirse, caballo.